O Goberno central segue sen baixar o IVA dos produtos do mar e das carnes, polo que moitas persoas están tendo que deixar estes produtos fora das súas compras. Dende a Unión de Consumidores de Galicia alertan da nova oportunidade perdida por parte do Goberno de rebaixar o IVA aos produtos do mar e as carnes, que aseguran están quedando fora da cesta da compra de moitos cidadáns. Está a vida cara, o sea que se notámoslo todos. O ano pasado, bueno, antes de haber esto de inflación así, vas a compra con 50 euros e levabas comida para toda a semana, para 2 personas perfectamente. Sin embargo, hoxe vas con 50 euros pouco máis tomar un café. Pues que está carísimo, que no hay manera de que la gente compre carne de ternera porque está imposible. La de cerdo también subió un montón, pero aún se compra y todo el mundo tira al pollo. Sen embargo, pese a non baixar o IVA de certos produtos, son moitos os que seguen por debaixo do IVA anterior ás crises. Notase que subeu todo, eso sí, pero é certo que tamén que como aínda cos decretos que se aprobaron este día de que o IVA en algunhas cousas sigue digamos máis baixo do 21% en moitas cousas, e iso sempre axuda, digamos, nunha economía na que aínda que hoxe tamén subiron os salarios mínimos, os salarios principalmente das mulleres e das persoas xóvenes son moi baixos comparándonos con outros países europeos. A cidadanía coincide en que a cesta da compra incrementouse moito e que incluso tiveron que deixar de mercar certos produtos. Aínda que con respecto á decisión do Goberno central de non reducir o IVA na carne e no peixe, considerados ben de primeira necesidade, moitos cidadáns non teñen clara se sería a solución. Outros sí, mais no que a resposta é casi unánime é en que algunha medida a maiores teñen que tomar para paliar esta situación. Eu creo que podían facer un pequeno esforzo o goberno e baixar tamén o do peixe, non? Para, digamos, incentivar un pouquiño máis o consumo, que xa que agora temos esta pequena, entre comillas, crisis con las bolitas, pois que, digamos, que non repercutira no tema da compra do peixe xa, digamos, a nivel de todo o país, porque pode ter repercusión futura, que por eso digo que baixaran o IVA do peixe sería bo tamén. No sé si los deberían bajar o no, eso ahí ya no entro, pero ponerle alguna solución o mirar dónde hay que, no sé. Non tengo ni idea de como se pode arreglar eso. Debían a baixar, non? Como de todo, porque ademais aquí co pescado que a xente compra pescado, está carísimo. O IVA sí tamén debía de estar, digamos, a cero neses produtos tan básicos en calquera, na alimentación compra en calquera casa.